Protestar contra la tala de árboles, 13.700 euros. Criticar a la policía por Facebook, 300 euros. Hacer una pregunta a Jordi Pujol, 601 euros. Llamar colega a un agente, 300 euros. La ley Mordaza no tiene precio. Para todo lo demás. 1 de julio del año 2015, a lo mejor no tienen fijada esta fecha en su calendario particular, sucedió hace poco más de un año, si se dan cuenta. Ese día entraba en vigor la nueva Ley de Seguridad Ciudadana. Las leyes de seguridad ciudadana suelen tener bastante literatura aquí en este país. La que estaba en vigor hasta entonces era la denominada Ley Corcuera, que entonces también dio mucho que hablar, pero esta fue bautizada enseguida durante su tramitación y una vez que ya ha entrado en vigor como Ley Mordaza. Así que casi un año después hoy queríamos volver a traer esta ley aquí a nuestra mesa, saber qué ha sucedido, en qué ha cambiado la vida de los españoles como consecuencia de esta normativa y acudir a casos particulares. No tienen exactamente que ver con la ley Mordaza, porque tienen que ver con hechos que acontecieron antes, pero que de alguna manera también están impregnadas de esa filosofía que tiene que ver con una nueva forma de entender bueno, pues la política y lo que sucede en las calles. Servan Varela, moi boa noite. Bueno, falamos de lei Mordaza, falamos de nova lei de seguridade cidadán. Se tiveras que resumir como mudou bueno, pues a vida nas rúas de España neste último ano, como dirías que foi? Eu creo que aumentou o medo a ser sancionado, que é o que xa conseguiu a norma, con independencia de que se teñan que facer estudos de cantas sancións hai ou non hai, aumentou o medo a ser sancionado e, polo tanto, aumentou o medo a exercer dereitos, a manifestarse libremente, a discrepar das decisións que se adoptan pola autoridade, e iso, polo tanto, reduce a calidade da nosa democracia. Modifica moito o que estaba en vigor? Modifica bastante, sobre todo entrando en terreos de bastante ambigüedade na expresión de que é sancionable e que non, variando algúns aspectos respecto ás normas procedimentais de proba sobre que veracidade ou que valor se lle dan as declaracións policiais sobre o sucedido. Si hai unha serie de cambios sustanciais, aínda que a lei da que viñamos tampouco é que fora moi boa, pero es que esta é un paso máis en esa pretensión de cambiar as formas de relación da ciudadanía co poder. Se tiveras que destacar bueno, o peor, ti como xuiz que tes que aplicar finalmente a legislación vixente, estes de acordo ou non, se tiveras que destacar o peor desta lei, que destacarías? Eu creo que a ambigüedade. Eu creo que a ambigüedade de que é sancionable e que non. As referencias, por exemplo, a considerar grave, infracción grave, perturbar a seguridade pública sin que saibamos que significa. Por qué? Porque crea espacios de absoluta arbitrariedade. Según quen teña que aplicar isto, se entenderá dunha maneira ou se entenderá de outra, podendo chegar a absurdos, por poñer algúns que se puseron aí, pero parecido ao que sucedeu coa bandeira estelada que é asumida por un sector da poboación de Cataluña e considerala como ilegal. Pues un exemplo de a onde pode chegar o absurdo na interpretación de unha norma que non é suficientemente clara na precisión do que é sancionable. Bueno, decía que íbamos poñer algúns exemplos, mesmo algúns que son previos a entrada en vigor da lei Mordaza, porque desto queríamos falar tamén. É importante a lei que está vixente, pero tamén é importante a interpretación ou o contexto político no que se aplica unha lei. Quero dicir, a mesma normativa non se aplica do mesmo xeito en función da época. As normas legais, as reglas, nos dan un campo de xogo, pero dentro dese campo de xogo, despois interfiren unha serie de factores para valorar si, no caso concreto, entra ou non entra dentro do que definiu a norma. A linguaxe non nos permitiría nunca chegar a unha precisión absoluta, serían, además, leis inabarcables. Por lo tanto, sempre é o contexto, é a cultura, é a forma de interpretar a lei o que va a determinar que a mesma norma se aplicada nun sentido ou noutro. Por volver ao exemplo da estelada, que alguén pode interpretar que un símbolo como ese, que é asumido por un sector de poboación, se estea ou non de acordo co que eles pretenden, que poda interpretarse que iso é violento, non é algo que poña a lei, é algo que unha persona que está chamada a exercer unhas funcións interpreta. O problema é que nos últimos anos do goberno, pois coincide do Partido Popular, se identifica claramente un aumento, digamos, das interpretacións máis restrictivas do exercicio de dereitos fundamentais. E se está a producir en xeral, isto además non é só cuestión do Estado español, sino en xeral un cambio na concepción do orden social, na concepción do control, tanto vía sistema penal como sistema administrativo, que ven de Estados Unidos, do neoliberalismo
como americano e inglés dende finais xa dos anos 70 e que aquí estamos recibindo cada vez con máis forza. Por eso temos que empezar a repensar o modelo para enfrentarnos á filosofía que hai detrás, porque efectivamente non é un problema só do que poña a lei, de como se interpreta e como se aplica. Pero os xuíces, por exemplo, recibides presións de algún xeito? Non, bueno, en xeral non hai presións á xudicatura para a interpretación da norma. Eso non quita que a xudicatura tamén forma parte da sociedade e tamén hai sectores máis inclinados na interpretación coa outra. Entón, e tamén que é moi importante que ás veces as cousas hai que expresalas, hai que decilas para darse conta do que esconde unha determinada interpretación da norma. Porque quen gana a batalla, digamos, en quen gana esa hexemonía de interpretar que o normal é isto. O normal é que a xente non se manifeste, e a manifestación é anormal. Ese primeiro paso fai que despois un mesmo non se dé conta do que está afirmando. Cando nunha sociedade democrática deberíamos decir exactamente o contrario, o normal é manifestarse. Falábamos da Lei Corcuera fai un momento, cando se aprobou a Lei Corcuera vimos grandes manifestacións cidadás de un espectro moi amplio e variado de poboación e de apoio de diversos sectores. Que en parte conseguiron mudar parte da lei. Parte da lei se conseguiu mudar. En este caso hubo movilizacións, pero non se chegou a ese nivel. Quizás esa loita por explicar o que é unha democracia, os fundamentos que debe ter unha democracia, a loita, baixo o meu punto de vista, máis importante. Fracasou nese sentido. En parte, os concepcións máis neoliberalistas están ganando parte desta batalla. Carai. José María Díaz Bernárdez, moi boa noite. Boa noite. Bueno, falamos no seu momento do que estaba acontecendo en Sarria, unha protesta cidadá que tiña que ver co río, que tiña que ver cun proxecto que estaba previsto facer ali, con protestas nun tono que eu teño que decir que foi o que vin pacífico, sin grandes problemas, simplemente unha manifestación na que participaban cativos, xente de todas as idades, bueno, a parte da poboación que considerou oportuno sumarse a esa reivindicación. Despois preguntareiche que pasou con eso, que pasou co río, pero que pasou como consecuencia desas protestas? Insisto, estamos falando de antes da entrada en vigor da Lei Corcuera, que pasou? Da Lei Corcuera, perdón, da Lei Mordaza. Sí, pois coa lei anterior, vixente no 2014, cando foron estes presuntos feitos, a administración foi contra un grupo de cidadáns que comeza a estudar os resortes que o sistema democrático lle permite manifestarse, presentar unhas denuncias, uns escritos, e a administración de algún xeito encóllese de ombros, non contesta aos escritos, nin ás denuncias, nin actúa, entón, cando a cidadanía ou a veciñanza comeza a sustituíla, pois ponse a defensiva, como en todo momento foron unhas protestas pacíficas, manifestacións pacíficas, o que intentan é facer un novo guión, plantexar que esta xente, pois, ímolos pintar de violentos a base de denuncias, a ver se os amedrentamos, se transmitimos que son violentos, claro, a administración que non hai ninguén máis antisistema que a propia administración. É así, a súa maneira de defenderse, claro, a Lei de Seguridade Cidadá, pero é o cidadán o que se ten, ao final, que defender da administración por defender algo no que cree. Dese momento, José María, por si acaso alguén non sabe exactamente de que estamos falando, Marina Chiavegato, moi boa noite. Imos lembrar que aconteceu aqueles días en Sarria. Teño que decir que, finalmente, esas protestas, esas movilizacións cidadás conseguiron que o río continúe como estaba antes dese proxecto que teña previsto facer algunhas cousas que os veciños pretendían impedir. Contanos un pouco o relato dos feitos, imos compartir cos espectadores mesmo vídeos nos que eu teño a sensación que se pode ver un pouco cal era o tono desas protestas. Contanos. Se parece, Fernando, empezamos por una cifra, es la de 13.709 euros, es cuanto han tenido que pagar esta plataforma, la plataforma sarriana Polo Río, por protestas, como decíamos, que tuvieron lugar en el 2014 y que son estas, las que vamos a ver. El colectivo se oponía a las obras del encauzamiento del río, que incluía la talla de casi 200 árboles y también la destrucción de parte de un puente romano. Así que el 24 de febrero del año 2014 estaba previsto empezar esa talla de los árboles y los miembros de la plataforma decidieron encadenarse. Así siguieron acampados durante cerca de un mes, porque en marzo del 2014 se produjo el desalojo. Vamos a verlo. ¡Sí, se puede!
Después de recurrir varias veces a la justicia, finalmente tuvieron que pagar en total 34 multas este colectivo. Vamos a hablar de cada una de esas multas. ¿Qué multas han tenido que pagar? La primera ha sido de 6.000 euros por supuestamente forcejear con los agentes de policía. 6.000 euros decimos por supuestamente forcejear, aunque el colectivo lo niega. Siguiente multa es esta, 2.000 euros por, dicen, provocar a la multitud con palabras malsonantes. Esta es otra de las multas que se les impuso. La siguiente es esta otra, 2.709 euros por una manifestación que dicen no tuvo permiso, aunque la plataforma dice que esa manifestación fue una manifestación espontánea e incluso alguno de los multados ni siquiera participó de esta manifestación. La siguiente multa tuvo una reducción de pronto pago de un 50%, pero la multa era de 6.000 euros por descender el río para paralizar la obra. Según la plataforma, sí hubo ese descenso del río en botes hinchables, pero no fue eso lo que paralizó la obra, sino una grúa estropeada. ¿Y qué ha pasado con todas estas multas? Pues todas ellas ya se han pagado y solo queda una de ellas, que es esta, la de la manifestación, que vamos a ver, como decíamos, una multa de 2.709 euros que tienen que abonar hasta este próximo viernes por manifestarse, se dice la policía, sin permiso, aunque ellos sostienen que, como se pueden ver en las imágenes, se trató de una manifestación más bien espontánea. Las multas se están pagando a través de donaciones y todavía les queda por reunir 400 euros para este viernes para conseguir pagar el último tramo de estas sanciones. Y muchos se preguntan ¿para qué han servido todas estas manifestaciones? Pues la respuesta es esta. Han conseguido, por un lado, salvar a esos casi 200 árboles y también a la isla, y por el otro lado han conseguido también salvar a un puente del siglo XIX. Queda todavía pendiente saber qué va a pasar con el puente romano. Sí han conseguido desde la plataforma paralizar en su momento la obra. Esa causa fue archivada el pasado diciembre y ahora está en manos del patrimonio saber qué va a pasar con ese puente romano. Fernanda. Bueno, pues me estaba aquí apuntando algún matiz en relación con ese patrimonio salvado. Quería repetir que volviéramos a ver esas imágenes de esa manifestación tan peligrosa, bueno, que está a multa pendiente, esa multa que está pendiente de pagar, esta manifestación en concreto. Que, Xermán, apelo a tu opinión. Vemos un grupo de veciños, bueno, manifestándose, como vemos, súper peligrosos, súper agresivos, que se poden tener mesmo como un síntoma de vitalidade dunha sociedade que decide, bueno, pues participar nos asuntos que teñen que ver cun pobo. Ti que interpretas desto? A ver, efectivamente, como decías, non é que non ves a perigosidade nesa manifestación que se está vendo, sino que ves algo moi positivo, ves democracia, ves ciudadanía participando dunha forma que é unha das formas en que construímos un sistema democrático, que non é só votando, e non é só respetando a lei. Fai pouco escutábamos unha representante dun partido ultradereita falando de que a democracia era a lei. Bueno, a lei é unha parte da democracia, pero despois de sufrir todo o catástrofe de mediados do século XX e das grandes guerras do fascismo, os liberais, estou falando dos liberais, non de perigosos comunistas, bueno, chegamos ao acordo de que tamén eran os dereitos fundamentais. Todo debe ser interpretado en clave de dereitos fundamentais. Por lo tanto, se unha conducta conforma o exercicio dun dereito fundamental, aínda que poda supoñer irregularidades en determinados aspectos administrativos, non pode ser obxecto de sanción, nin sanción penal, pero tampouco sanción administrativa. Que estemos entrando na deriva de considerar que unha manifestación destas características pode considerarse sancionable é unha barbaridade. Se ao mesmo tempo sabemos que en Madrid acaba de celebrar unha manifestación, un grupo fascista, que sí que facía proclamas contra persoas con dereitos e que incitaba expresamente ao odio a outras persoas e a violencia contra esas persoas, pois temos a resposta que falábamos antes. É un problema de como se están aplicando as normas e hai responsabilidade política detrás disto e deberían asumila que nos teñen que asumila. E a ciudadanía creo que debe poñerse manifestamente en contra e fusir completamente da pretensión de que esta lei mordaza de seguridade é para proteger a policía dos violentos. Non é certo. Non é certo. De feito, os policías non desean tal protección. José María, a ver, cando empezaron a aparecer as multas, como empezou a asumir a plataforma todo eso? Porque eu non sei cal é o voso estado de ánimo nestes momentos, porque me interesa tamén isto, esa pretensión que, por exemplo, os Xuíces para a Democracia ve detrás desta lei que
bueno, convencer a xente de que é mellor quedar na casa, para que vamos a protestar, non vai a ser que me chega a casa unha multa. O voso estado de ánimo desta plataforma cal é, despois de toda esta peripecia? Vamos a ver, nos estamos inmensamente satisfeitos de ter logrado o que conseguimos, que é converter un proxecto no que discrepábamos nun absoluto fracaso, en un ridículo, tanto da administración da Confederación Hidrográfica, do Miño-Sil, que vai historial, ten a Confederación do Miño-Sil, a Confederación dos Franciscos, E algún dos seus responsables? e da Xunta de Galicia, que foi, bueno, algún xeito, non sei se enganado, que se prestou a todas as maniobras da Confederación, tamén o Concello de Sarria, antes e agora, e claro, incluso agora que se utiliza ao subdelegado do Goberno, que pon as forzas de seguridade do Estado ao seu dispor para o que dicía ben, para amedrentar a xente a base de sancións económicas. Sancións económicas, pois, víamos unha manifestación de, non sei, 900 persoas e escollen a 9, aquel, pero con denuncias absurdas e que non se corresponden coa realidade. Por exemplo? Pois, por exemplo, pois... Claro, porque, efectivamente, aí enviamos un grupo de xente, pero as denuncias van contra persoas concretas, Claro, non é contra un escollen a 9 colectivo. persoas, porque sí. Escollen, pois, 7 varóns por levar unha pancarta que non pon gora nada. Mollámonos polo río, a bandeira da Vila de Sarria. Pero resulta que esa pancarta levaban 2 mulleres. Pois tamén, hai que decir, os erros, non, as falsidades que hai nas denuncias. Son todas fotocopiadas. Claro, as imaxes que víamos hai un momento da saída da xente que é retirada, unha sentada nunha ponte que estaba sen vallar, pero que ocorre? Que son iguais todas os expedientes, as denuncias, toda a instrucción deso, para toda esa xente. Nese vídeo non vemos 8 persoas que saían camiñando, pero que nas denuncias, a pesar de ter presentado nos pliegos de descargo e nos recursos ante o subdelegado e ante o ministro, vídeos e probas gráficas de que esa xente saía camiñando, pero o problema desta nova lei e da antigua é que, da anterior lei, é que a palabra do denunciante ratifícase na súa denuncia e vale máis que calquera proba. Amosóuselle as probas gráficas aos denunciantes, quen instrúe ese expediente, se non mirou as probas que se presentaron, é grave. Se as mirou, quizás sexa todavía máis grave. O problema é que, coa nova lei, de algún xeito arbitrario, vais a impedir a grabación de imaxes. Quen vai decidir se isto é seguridade cidadán, isto pode provocar problemas aos axentes denunciantes se estás filmando, pero vais a impedir, no ámbito contencioso administrativo, defenderte con esas probas. Presentar esas probas. Claro, sabemos que no ámbito administrativo están unhas administracións para protexerse as outras, sempre que sexan do mesmo signo político, pero cando tes unhas probas que non vas poder, a partir de ahora, porque mellor se estás grabando, podenche sancionar a maiores. Por o feito en sí de gravar. Sí, poden chegar coa nova lei, poden chegar a eso, pero que impide que ti podas ter probas. No ámbito administrativo non se tiveron ningún pliego de descargo, ningún recurso, ninguna alegación tivos en conta. Todos os recursos administrativos non valen para nada, porque sempre o valor que lle dá a anterior lei, mesmo esta que aprobou o ano pasado, ao valor da testemunha dun axente. Hai unha cousa que decía Marina que me chamou especialmente a atención. Fostes multados tamén por provocar as multitudes con palabras malsonantes. Bueno, eso novelouse todo. No, quero decir, é que, de verdad, é moi chamativo isto. Cales foron as palabras malsonantes, exactamente? No, é que o problema é que non se concreta. Vostede fixo un discurso nesa manifestación cando, donde, como, o que vos preguntades aos xornalistas cando algo acontece. Non, nas denuncias non figura onde, cando, nin como se dixo nas redes sociais, ou colleu un micro, porque acusan a 3 mulleres de facer discursos, pero a única persoa que falou, despois desa, foi un varón, pero acusan a 3 mulleres. E nas redes sociais, pois agora verase, cantos contenciosos temos que plantexar agora, 34, o que se pretende coa nova lei, con ese chantaxe de, vale, vostede pague a mitad e non recurra. Claro, pero non deixa de ser eso un chantaxe para que, vale,
pois pasa como coas multas de tráfico, que pasa que, claro, unha multa de tráfico hai un radar que ten que estar desta maneira homologado. Aquí non, vale a testemunha dunha xente que sabemos, ademais, que a Garda Civil é un corpo de certo grado militarizado, que ten que cumplir, o escalafón ten a súa valía, e ao final está un home, o subdelegado do goberno de Lugo, que resulta que é o vicepresidente de un partido que se fai chamar Popular, e que ponse ao dispor do presidente da Confederación, do exalcalde de Sarria, e xuntase todo para sacar adiante algo, para amedrentar a xente. Non o consiguen, porque nos, igual que pola mañá manifestámonos, pola noitiña presentamos unha denuncia no xulgado, logo facemos un concurso de dibuixo infantil, e logo presentamos un escrito moitas veces en resposta por parte da administración. Xermán, é normal que a policía, a autoridade, se lle conceda esta ventaxa con respecto ao cidadán? Eu xa podo entender que a autoridade ten que ter certa ventaxa con respecto ao cidadán, pero non sei se é normal ou o teño asumido eu. Non é necesario. De feito, eu repito, creo que hai unha responsabilidade política detrás desto, e máis, rompo unha lanza pola Garda Civil. Traballo diariamente coa Garda Civil e coa Policía Nacional e son absolutamente consciente de que a inmensa maioría das persoas que traballan na Guardia Civil e na Policía Nacional o que pretenden é facer ben o seu traballo e non se sinten cómodos, especialmente con determinado tipo de funcións que se lle queren asignar. Por exemplo, ter que desmantelar cuando se tratara de un acto terrorista a un grupo de persoas que defenden un río. O sea, non estaría aí a responsabilidade. Pero se paga o precio e por eso tamén é moi eficaz o sistema de sanción administrativa que todo o sistema burocrático. Por un lado, non hai verdadeira revisión dos asuntos, son moitísimo o número de asuntos que se pasan. Por desgracia, isto pasa nas sancións, pasa en Facenda, pasa en tráfico, non hai unha verdadeira atención ao recurso individualizado. Co cal, ti provocaches o efecto, introduciches 300 sancións, das cais te recurrirán 100, das 100 ti negas de modelo as 100, e das 100, 20 irán ao contencioso. Co cal xa conseguiches unha parte importante do teu efecto. E con todo o custe que eso supón para a persoa que chega ata o final no proceso. Efectivamente, que serán poucas, que terán menos repercusión, que chegará canso a ese punto final, e ademais hai outro elemento de que sea burocratizado o sistema de sanción administrativa, que é o elemento de aleatoriedade que apuntabas moi ben. Quero dicir, aquí se está perseguindo, aparte de alimentando un discurso de supostos perigos inexistentes, está perseguindo a xente que escribe cousas en Twitter, chegando a verdadeiros ridiculeces de sancionar chistes. César Strouber hai uns días, non? Que César Strouber se sente nun banquillo de acusados é algo gravísimo, con independencia de que te guste máis ou menos a música do grupo Defcon 2, que a mí me parece moi boa, pero eso é outra cousa, sería outra opinión, non? Pero o problema é que o que se fai é aleatorio, é dicir, eu escollo a 5, 6, 900 personas se manifestan, eu escollo a 7. Pode utilizar un criterio de, a 7 máis significados ou calquera outro, escollo a 7 e esas 7 o sanciono. Isto ten alguna real eficacia na prevención dos riscos que se din que se queren protexer na lei? Non. Ostras, pero isto é que, a ver... Isto é propio de todo o sistema burocrático, é imposible sancionar a 900. É moi chamativo, quero dicir, porque isto que un señor diga, pois ti e ti, arbitrariedade, como que parece que contravén un sistema judicial que pretenda ser un sistema judicial conforme ten que ser, non? É unha característica esencial dun dereito sancionador administrativo no século XXI. A enorme cantidade de asuntos a tramitar conleva un certo grado de burocratización. E iso probablemente xa esencial e xa difícil de matizar, pero debemos ser conscientes e, polo tanto, non poñer a posibilidade de sancións con niveles de ambigüedade que poden provocar un efecto absolutamente arbitrario. E que non se, por exemplo, tiña aquí aberto, o artigo que refire a posibilidade de extraer ou non fotografías de axentes da policía, que se refire xa non ao mero feito de sacalas, sino ao posible uso que poña en perigo a vida dos axentes. A mí se me ocurren moitísimos casos, e por desgracia temos un exemplo moi cercano históricamente, que era en Euskadi, cando determinados grupos sacaban fotos de axentes de policía, podía haber un perigo real, e os axentes de policía, por suposto, que deben ser defendidos. Agora, saltar de aí a que unha señora de Sarria grave unha manifestación polo río e considerar que existe o máis mínimo perigo real de que de esa grabación suceda algún feito perigoso, repito, non ten que ver coa protección dos axentes. Igual que creo que os axentes de Policía e Guardia Civil non fan con gusto determinadas cousas, as fan porque lles mandan e teñen que facelas, sin ninguna dúbida. Pero non fan con gusto... Se preferirían facer outras cousas e seguro que teñen para facer outras cousas. Non quero deixar de entrar contigo. Provocar a las multitudes con palabras malsonantes.
A mí me recorda o delito de blasfemia. Es que non entendo moi ben cales son as palabras malsonantes. Dende logo as que apareceron no vídeo non son malsonantes. A mí me sonan ben, de feito. Este é o problema que apuntaba. A persona sancionada non sabe realmente de que se ten que defender. Polo tanto, se non sabes, entras un pouco no que definía Kafka no libro El Profeso. Veña vostede aquí, está vostede acusado de algo. Ou os profesos stalinistas no seu momento en que antes de calquera suizo primeiro había interrogatorios. E adivine vostede de que lle acuso, xa algo habrá. Eso perturba completamente todo o procedimento e perturba, por suposto, a vivencia que ten a xente do que pode e non pode facer. Que iso é o máis grave, non é a sanción concreta. O grave é a xente que deixou de acudir a manifestacións ou acudiu con certo medo a manifestacións por causa de, oye, es que podo ser sancionado. Bueno, hai moitos casos. Falábamos deste, insisto, cos matices da entrada en vigor da Lei Mordaza, pero Uxía Rodríguez estivo pendente do que aconteceu este ano, porque hai informes xa publicados de cantas accións se teñen tramitado, unha barbaridade, e casos moi chamativos que teñen que ver con esta lei, Uxía. Efectivamente, porque lo cierto es que son muchos los casos, cuanto menos vamos a llamarle así llamativos, que nos encontramos desde que esa Ley de Seguridad Ciudadana entrara, conocida como Ley Mordaza, entrara en vigor ese 1 de julio del año 2015. Una normativa que vamos a recordar brevemente y que incluye 45 infracciones que se clasifican en 3 grandes categorías. Por ejemplo, en la categoría de infracciones muy graves nos encontramos con multas de entre 30.000 y 600.000 euros. ¿Qué se incluye aquí? Pues, por ejemplo, manifestarse sin permiso. De 600 a 30.000 euros van las sanciones de las infracciones graves. ¿Qué nos encontramos dentro de este gran apartado? Pues, por ejemplo, tenemos las reuniones o manifestaciones frente al Congreso o el Senado. El Congreso y el Senado se blindan. Tratar de impedir un desahucio también está incluido dentro de esta categoría. Negarse a identificarse ante la autoridad o desobedecerla también incluye multas de estas graves de entre 600 y 30.000 euros. También difundir imágenes de los agentes de seguridad del Estado. Tenemos una última categoría. Llegamos a las multas leves, que van de los 100 a los 600 euros y que incluyen cosas como estas: consumir bebidas alcohólicas en lugares públicos si se perturba la tranquilidad ciudadana, las faltas de respeto a los policías o también las reuniones en general en espacios públicos. Sabiendo esto, os vamos a darles algún que otro dato. Por ejemplo, este, 40.000. Desde que entró en vigor la norma este enero de este año, se han impuesto ya 40.000 sanciones con esta Ley Mordaza. Hay algo curioso dentro de esta gran cifra, y es que 6.000, es decir, unas 30 personas al día han sido sancionadas por faltar al respeto a los miembros de las fuerzas de seguridad. Hay que decir que solo el consumo, la tenencia de drogas en lugares públicos está por encima de esto. Pero vamos con algunos casos y vamos a empezar por aquí en Galicia, donde encontramos muchos ejemplos de preferentistas. Por ejemplo, este, 300 euros por criticar en Facebook a la policía local de Tui. Una mujer escribió en esa red social frases como esta: podéis echar la mano a vuestras partes, decía, y agitarlas enérgicamente como hizo alguno de vosotros delante de nuestros viejos. Pues bien, por publicar eso en su Facebook, 300 euros de multa. Seguimos, 800 euros a una mujer que, ¿qué hizo? Pues compartió también en Facebook una foto del coche de la policía local de un municipio alicantino aparcado en una plaza reservada para personas con discapacidad. Lo hizo usando su nombre real, lo que permitió a los agentes su identificación inmediata. La notificación de esta sanción de 800 euros le llegó a casa antes de 48 horas. Otro ejemplo, hace tan solo unos días, una periodista de Catalunya Radio, en este caso, fue sancionada con una multa de 600 euros por, dicen, desobediencia a agentes de la autoridad. Ella cubría una declaración, la de Jordi Pujol, el pasado 20 de febrero. Se saltó la zona acotada para hacerle una pregunta al expresidente de la Generalitat y ahora mismo tiene que pagar esta multa de 600 euros. Seguimos con más ejemplos y tenemos al primer multado de esta Ley Mordaza, un canario de 27 años que en su Facebook llamó escaqueados, es la palabra que podemos leer, escaqueados, a la policía local de su pueblo. También se plantaron en la puerta de su casa para entregarle esta sanción. Y a otro caso más curioso, 300 euros los que pagó hace poco un camionero por llamar colega a la gente que le iba a hacer
una prueba de alcoholemia. Estos son solo algunos casos que nos hemos encontrado así bastante rápidamente. surrealista todo o que nos está contando Uxía Sermán. Facía falta isto? Por que se produce a aprobación desta lei? Eu podo entender que haxa motivacións ideolóxicas por parte do Partido Popular. Coincide cun momento socioeconómico moi particular en España, unha crise económica devastadora, presenza nas rúas, 15M, bueno, a apertura dun novo espacio político. Por que crees ti que o partido que está gobernando, a maioría parlamentaria, considera que hai que facer isto e protexer deste xeito tan surrealista a policía? Eu creo que un problema da asunción dunha cultura do control na sociedade que repito, ven de Estados Unidos, ven de outros lugares, e a imposición desa cultura na cal se cambia o concepto que manexábamos de orden público entendido como espacio de exercicio de dereitos e liberdades por parte da cidadanía, non perxudicando os bens dos demais, os bens e liberdade dos demais, se pasa un concepto de paz pública que é entendida como silencio cidadán, tranquilidade, beber na rúa alterando a tranquilidade. Entón, hai un cambio ideolóxico profundo e a reforma se funda nesa concepción da que é insigne representante o señor Ministro do Interior, que nos regalou xa consideracións de carácter ideolóxico profundamente, baixo o meu particular punto de vista, cuestionables dende a democracia. Ten un anxo da guarda, non esqueces. Bueno, eso ademais conta con axuda extra, non? Pero o problema é que non ven só do Partido Popular que tamén, sino que é unha cultura que se está instalando e contra que creo que debemos loitar. A situación no Estado español justificaba en absoluto. Nin había preocupación cidadá por ese problema. Hai máis conflictividade na rúa en España que no resto dos países de Europa, por exemplo? É que houbo, e isto dixeron os sindicatos policiais, houbo un número enorme de manifestacións no Estado español dende que surge a crisis e un número ínfimo de incidentes violentos. A cidadanía española demostrou a capacidade de protestar de forma imaginativa e contundente sin exercer en ningún caso a violencia. Que determinados exercicios de dereitos provocan unha certa incomodidade, sí, evidentemente, pero es que esa é a democracia, vivir con outras persoas provoca ese efecto, non? Pero, repito, non é só a norma, é como se aplica, e este é outro risco. Por exemplo, a falta de respeto aos agentes da autoridade é unha conducta que debe ser sancionada. Por que debe ser sancionada? Porque lles pedimos aos agentes da autoridade que manteñan a orden, e manteñan a orden dous agentes en medio da rúa ás 4 da mañá onde hai 300 personas. A única forma de que podan manter un certo nivel de control é que haxa un certo respeto á súa figura e á súa posición. Isto é razonable, pero isto xa o había, e estaba no Código Penal. É dicir, era falta, infracción penal, e se saca do Código Penal, se traslada a Lei de Seguridade Cidadá e dicimos, ves, es que estamos reducindo a sanción. Desaparecedes os xuíces tamén, non? Desaparecemos os xuíces, se aumenta a cuantía e, ademais, os chamados a aplicala son moitos máis. É dicir, xuíces e xuizas no Estado español somos alrededor de 4.500, asentes policiais son bastantes máis. Milleiros de asentes policiais e milleiros de corpos, bueno, milleiros non, pero uns cantos corpos diferentes, Garda Civil Nacional, policías locais. Xa podemos entender todos que unha cousa é a interpretación, o papel que ten que xogar un xuiz e outra cousa é o papel que ten que xogar un policía. Pero ao trasladalo ao administrativo son moitas máis as persoas que poden iniciar e denunciar e sancionar inicialmente. E aparte, en función de que, Sermán, quero dicir, porque aquí o que se deduce que é unha certa arbitrariedade. Antes falabas ti das infraccións por tráfico. Bueno, pues parece que está claro que hai un radar que indica que ti pasabas a tanta velocidade cando o código di que tens que pasar a tanto. Aquí depende da sensibilidade do policía. A denuncia inicial, sí, é certo que despois se debería recurrir e debería haber unha unificación de criterios. O problema que falábamos antes, que moitos dos recursos non son realmente revisados na propia administración. Que é un insulto á autoridade? Chamarlle, como era que decías, Uxía, último que... Escaqueado e insultar a un policía, que de faltar a autoridade. Isto é outro exemplo. Claro, que depende, xa estamos xa nun... Se a Policía Local considera que se lles denomine escaqueados debe ser sancionado con 600 euros, o que poñen normalmente, con absoluta legitimidade, letrados e letradas nos recursos que presentan contra as miñas resolucións, non sei que sería. Porque evidentemente discrepan deles e, polo tanto, me califican. Eu non podo tomarme como unha ofensa en absoluto, é unha crítica ao que eu fixen. Razonable, ás veces máis, ás veces menos, pero, dende logo, legítima sempre. Entón, e o Tribunal Constitucional ten afirmado que cabe esa crítica á decisión judicial por escrito, con denominación incluso gruesa. E, sin embargo, nos policías locais non. Hai unha contradición manifesta, pero isto ten que ver coa desproporción na que deriva
a sanción administrativa. Por eso, o estudio da lei Mordaza non se pode facer a trampa de coller somente os artigos da lei, como se fan por algunhas persoas para defendela, e dicir, non, es que isto se refire a este caso concreto, hombre, non é razonable que se sancione quen saca unha foto dun policía para despois pegar. E, hombre, evidentemente, ese caso sí, pero es que esa norma que vostede me presenta permite outro Sirve tamén para enorme... outras cousas. Efectivamente, e, polo tanto, ese é o perigo. E o perigo é depender constantemente da interpretación de demasiadas persoas e do medo que introduce. José María, como afrontastes o pago desa multa? Por entrar tamén nos problemas que isto xera na xente que se ve inmersa nun proceso deste tipo. Pois coa axuda de un montón de xente, de centos de familias de Sarria, de fora de Sarria. Outro día, incluso chegou-nos un donativo dunha galega que está no Líbano. E, bueno, este venres, pois, teremos que, antes de comezar cos contenciosos, pois, ter pagadas as multas. Antes falábamos da frase, a frase que se dicía era algo que di un tal Barack Obama, era "si se pode, yes we can". Esa era a terrible frase coa que se arengaba as masas para eso, pero eu quixera resaltar ademais un tema claro, os catro feitos que se sancionan, unha cousa que estaba facendo a cidadanía naquel momento, exercendo ese control sobre a actividade gubernamental, que casualmente, digo, o señor Núñez Feijóo, nos motivos positivos desta nova lei de transparencia e de bon goberno deste ano, o que se estaba facendo era defendendo a lei. Cando se intentou paralizar aquela tala entrando ali, e que foron sancionadas unhas 4 rapazas e un rapaz que non estaba ali tampouco, esa tala, 3 horas despois, foi un xuiz que a paralizou, porque había uns indicios, pero que logo, un ano despois, foi a propia Xunta de Galicia quen sancionou aquela tala, que esa xente que se meteu nunha zona de obras que non estaba vallada, que non saltou ningún cordón policial, estaban ali, viste esos vídeos, esa tala foi sancionada, esa tala era ilegal, esas persoas, esas 4 rapazas, estaban advertindo ali de que esa tala era ilegal, porque estaba vixente un decreto dunha paralización cautelar polo tema a solicitude de adega, de declaración das árbores senlleiras. Esa ponte que se tirou, próximamente abrirase un xuízo oral a 2 persoas, porque ali tamén se talaron unhas árbores quebrantando unha medida cautelar xudicial pola mañá, cando tiraron unhas árbores, eso é o que estaba protexendo esa xente. Esa xente que baixaba nas barcas, estaba protexendo o que creía, unha ponte desas. Nos pagaremos coa axuda de toda esa xente, e animo a, pouco que nos queda para conquerilo, animo dende aquí que na nosa página web, plataformasarrianapolorío.org, aí poden facer ali con un PayPal ou aparecen un par de números de conta, 2 euros é moito para nós. José María, ese efecto do que estamos falando, de tratar de convencer a xente que é mellor quedarse na casa porque isto é un lío, que cando menos vai ter que facer que plataformas como a de Sarria, que lle pida a xente que por favor 2 euros é moito, evitarse este problema, quedar na casa, ese efecto estáse conseguindo no caso de Sarria, quero dicir, así dice, mira, si algo pasa mañá, quedámonos na casa. Para nada, porque eu creo que todo o contrario, o efecto que se ve nas plataformas é que os gobernos póñense de costas á cidadanía, que aconteceu hai un ano. En Lalín, en Punxín, en Verín, en Sanxenxo, en Sarria, onde había unhas plataformas mobilizadas que se poñían en frente da actuación do goberno, os gobernos locais e autonómicos, e neste caso tamén nacionais, non escoitaban, e, por exemplo, eses 5 sitios onde había 5 plataformas, mudaron os gobernos en Lalín, en Punxín, e hai outro problema maior, é que en Sarria non se pode exercer a democracia, non só por eso. Nós que non fixemos unha pintada, que non rompimos unha papeleira, non queimamos un contenedor, esa é a rabia que lle produce a administración, é que estes son uns anxos, manifestanse, presentan escritos, nas notas de prensa tratan de vostede ao señor alcalde, de usted, de don José Antonio, dona Pilar, e ali tanto o anterior alcalde do Partido chamado Popular e como a actual alcaldesa do partido que se chama socialista, retirannos as pancartas, cousa que en 30 anos de democracia non pasou en Sarria, en 40 anos. Hai 30 anos, nos felices 80, un crego de Sarria, don Elías Baliña, colgaba unha pancarta no Cebreiro
de lado a lado na entrada de Galicia, Xunta de Galicia, destructora do Cebreiro. Aquelo pasaba, iba o presidente da Deputación entonces ali e tiña que tragar a pancarta. Nós no Camiño de Santiago, ali en Sarria, pois tamén colgamos pancartas. Os gobernos de España e Galicia despilfarnan 6 millóns de euros en destrozar o patrimonio natural e cultural da nosa vila. Pero que resulta que a nosa vila, Sarria en concreto, xusto nesa ponte medieval que falábamos, é un paraxe cunha enorme significación cultural. É o Camiño de Santiago, a localidade de todo o mundo onde máis peregrinos comezan, pontes que pasaban máis de 100.000 peregrinos cada ano, e retirannos as pancartas na actualidade. A alcaldesa neste intre, pois tamén solicítanos proxecto constructivo, orzamento para colocar unha pancarta. Para colocar unha pancarta. Bueno, temos aquí pero o anterior alcalde, cando non sempre pedimos permisos para facer as manifestacións. Proxecto constructivo para colocar unha pancarta. Sí. O anterior alcalde, silencio administrativo. Memoria das obras, situación en plano das normas subsidiarias, fotografías do estado actual, orzamento estimado, croquis acotado das pancartas, pagar as tasas que marca as normas subsidiarias. Isto como consecuencia de que vos pedides permiso para instalar esa pancarta. Claro, é que o problema o mellor é colocalo cando nos poñemos igualmente, e logo o día seguinte retíranola. Bueno, situaciones surrealistas as que estamos comentando. Uxía, hai outra situación surrealista que seguro que estes días, algún dos nosos espectadores coñeceu a través dos medios de comunicación, ten que ver cunha bolsa, creo que era o que levaba a rapaza, non? Cun bolso. Muy surrealista, podríamos llamarle el colmo de los colmos de esta ley mordaza que nos lo encontramos, como decíamos, hace tan solo unos días. El protagonista es este bolso que van a ver con la cara de un gato. ¿Qué pasó? Pues que la policía paró a su dueña, la mujer que llevaba este bolso en las inmediaciones del estadio Vicente Calderón. Le pidieron su documentación y le comunicaron que iban a denunciarla. ¿El motivo? Pues las siglas que aparecían en este bolso, que como ven son ACAB. ¿Qué pasa? Pues que a pesar de que ponía, como también se puede ver perfectamente en este bolso, all cats are beautiful, es decir, todos los gatos son bonitos, los agentes interpretaron otra cosa totalmente diferente. Y en esta denuncia lo que los agentes escribieron es que esas siglas significaban all cops are bastards, es decir, todos los policías son unos bastardos. Un acrónimo que es utilizado por los grupos ultras. El caso es que a ella lo que le aplicaron es el artículo 37.4 de la Ley de Seguridad Ciudadana, que contempla, como ven, como infracción leve las faltas de respeto y consideración cuyo destinatario sea un miembro de las fuerzas y cuerpos de seguridad, algo que, como decíamos al principio, conlleva multas de entre 100 y 600 euros. Finalmente, con el gran revuelo que se armó, la delegación del Gobierno de Madrid decidió archivar esta causa, pero bueno... Como consecuencia, efectivamente, xa casi cachondeo nos medios de comunicación, dicindo, isto exactamente que é, porque eu lembro entrevistas que a rapaza dicindo que lle gustaban moitos gatos e que por eso unha amiga lle regalara esa bolsa. Seguimos poñendo exemplos, Xermán, de cómo se pode interpretar esa lei, non? Porque tú decías, os que defenden a lei está pensada para isto, pero tamén é posible para isto outro. Claro, e a toda a sanción administrativa é o que decimos, hai moitas persoas chamadas a aplicar. Eu estou seguro que o 90% dos agentes de policía deste país ni se lles pasaría pola cabeza semellante estupidez. Además, jurídicamente é insostenible, porque se dice falta de respeto no exercicio das funcións, e este caso, polo que decía a prensa, non había ningún exercicio de funcións porque a rapaza non estaba a falar coa policía, estaba paseando. Estaba pasando cun bolso. É unha aberración xurídica enorme. O problema é que, cuidado, ese mesmo texto que ten ese artigo era o texto do artigo 634 do Código Penal. A sanción desa conducta xa existía, é máis no Código Penal, pero eso tiña que ver un xulgado. E en todas as cousas, ese porcentaxe... Algunas garantías, digamos. Claro,
cando chegaba unha denuncia así no xulgado, probablemente ni siquiera incoáramos, iría directamente ao arquivo e xa non nos perderíamos o tempo. Sin embargo, aquí o procedimento administrativo funciona de unha forma distinta. Pola pronta de denuncio te impoño a multa. Eres ti quen ten que ter esa iniciativa posterior de recurrila. Cambia completamente. Entón, non é só un problema do texto da norma. Este texto existía, pero non daba lugar a estas aberracións. Igual que, repito, estou seguro que o 90% dos agentes policiais non van a facer interpretacións tan estúpidas, pero o problema é que canto máis aumentemos o número de persoas chamadas a aplicar unha norma, aumenta estadísticamente, lóxicamente, o problema. O sea, que nestes momentos, por concretar, se eu chego a miña casa e poño ali na ventana unha pancarta dicindo, bueno, unha crítica velada, non sei, o goberno de España ten a ría do Burgo feito un asco. Pode ser sometida a un proceso? Eu entendo que non se pode sancionar, pero eu entendo que moitas das sancións que están sendo obxecto de titulares na prensa, en realidade, esas conductas non son sancionables e, por lo tanto, debe ser revocada a sanción e posto un pouco de orde. Pero, claro, non podo asegurar que algún policía non se lle ocurra decidir denunciar semellante cousa. Estou seguro de que a maioría non, pero sempre pode haber sanción. Ahora, tamén faría un chamamento á ciudadanía. O que non podemos autocensurarnos, igual que sempre se dice na propia prensa, o primeiro problema é a autocensura, na ciudadanía o mesmo. Establecer unha especie de código previo, non? Ahora, o que me dá medo é que gran parte das cancións que eu escoitaba fai 20 anos na universidade, nestes momentos darían lugar a procedementos penais. E iso me parece moi preocupante. Preocupante polo que supón de restricción e preocupante pola estafa que supón que os responsables da seguridade pública me queiran vender que é un problema que merece unha resposta de presión, unha canción de 10,2. Probablemente o que debían escoitar. De 10,2, de Cortatu, de Extremoduro, se quedou que había moitas que, o mellor, collidas con esa lupa, en fin, a lista é extensísima. Incluso de outros cantantes nos poñemos a ler con calma as súas letras. É moi extravagante esta lei no contexto europeo, Xermán? Hai unha tendencia hacia esta dirección, pero eu creo que este nivel de ambigüedade, este nivel de falta de recursos é bastante extravagante. Si ben Europa tampouco é o paraíso, e digo, gran parte desta filosofía ven do mundo anglosasón e está sendo asumida. Por desgracia, Europa nestes momentos, en moitos sentidos, está sendo ocupada nas súas institucións por xente que non, eu creo que non representan o que era o proxecto de dereitos e liberdades que representa Europa. Bueno, queríamos facer un pequeno repaso precisamente desto, porque ás veces cando viaxamos por Europa temos a sensación de que a policía de determinados países que cando se pon. En Francia, por exemplo, estou pensando, que non se andan con moitas bromas cando se trata de cargar, por exemplo. Así que Marina estaba un pouco pendente de que pasaba noutros países, bueno, dun xeito moi esquemático, para ter unha pequena idea, contanos. Pues Fernanda, que muchos han considerado y muchos países se dice que España tiene la ley de seguridad ciudadana más dura de Europa, pero incluso la ONU ha llegado a pedir la retirada de esta ley, de la ley Mordaza. Se llegó incluso a decir que con esta ley España quizás no podía haber entrado en la Unión Europea. Así que nosotros hemos querido intentar entender un poco qué pasa en los demás países. Hemos buscado algunos ejemplos, como es el caso de Bélgica, en que vemos que hay algunos puntos en los que incluso van más allá que la ley española. En este caso, en Bélgica están prohibidas las actividades que amenacen la seguridad pública y prohíben también cubrirse el rostro en una manifestación. Eso está totalmente prohibido en Bélgica, y tanto en Bélgica como en Alemania, cubrirse el rostro durante una manifestación puede llevar a 1 año de cárcel. Aquí, en España, en estos momentos, la multa de cubrirse el rostro es de hasta 30.000 euros. Pues a Francia vamos a ir ahora mismo, porque esta es la situación en Francia. Todas las aglomeraciones pueden ser dispersadas. ¿Y qué pasa si alguien se niega a hacerlo? Pues en este caso también es una multa grave y también puede llevar a la cárcel. Pero nosotros hemos querido saber qué opinan ellos, los franceses, de nuestra ley, de la ley Mordaza, pese a que en este punto sí van un poco más allá. Esto es lo que dicen de la ley Mordaza. Varios periódicos franceses la han adjetivado así: la ley liberticida. Se han referido a la ley Mordaza en Francia. Seguimos viajando y nos vamos hasta Alemania. Allí está prohibido manifestarse delante de los órganos legislativos, es decir, que en países como Alemania nunca hubiese podido tener lugar manifestaciones como, por ejemplo, rodea el Congreso. ¿Y qué dicen en Alemania de nuestra ley, de la ley Mordaza? Pues los medios de comunicación la califican como excesiva
retroactiva y las multas que se están aplicando ahora mismo en España como draconianas. Y de Alemania nos vamos a otro país, a Reino Unido. Allí está prohibido manifestarse también delante del Parlamento, lo mismo que pasaba en Alemania. Nos vamos ahora a Italia, porque en este país están prohibidas las reuniones de más de 10 personas siempre que tengan el fin de provocar el desorden público. Eso es lo que pone en la legislación italiana. Y vamos a saltar de continente, vamos a acabar en Estados Unidos, porque allí pasa un poco más de lo mismo. Hay algunos terrenos públicos donde está prohibido manifestarse, pero nos ha llamado mucho la atención cómo ha definido el New York Times nuestra ley, la ley Mordaza. Esto es lo que decían: el gobierno español con la ley Mordaza está ocupando el papel que tenían que tener los jueces. Bueno, pues efectivamente hai unha configuración que antes falábamos Marina e eu, que ten que ver, bueno, co espírito que destila toda a lei, e o que máis chama a atención fora de España ten que ver con isto último que estaba dicindo Marina, non? A desaparición de certas garantías, máis que o texto concreto. O primeiro problema sería ese, non? Aquí non é que desaparezcan, pero se pasa, porque cabe o recurso ante eso, pero cabe de tal maneira, en tal fase e con tal retraso, que é bastante pouco eficaz, non? Eso por un lado, pero eu teria cuidado coas comparativas no sentido. Por exemplo, en Francia fala de aglomeración. E o que pasou en Sarria que vimos antes é unha aglomeración. A mí me parece unha manifestación, non unha aglomeración. Unha cousa é que, ou en Italia, está prohibido reunirse máis de persoas co fin de provocar desordes públicas. Claro, depende de que estemos falando. Eu sempre me fago a mesma imaxe. Se a imaxe que tivera na cabeza son os hooligans, por certo, británicos e alemáns, emborrachándose en determinadas zonas de Cataluña en un partido de fútbol e sendo evidente que van a provocar un altercado en cuestión de segundos, non me parece mal que existe unha posibilidade de cortar esa situación. O problema aquí non se está aplicando a eso, que probablemente sea ao que se aplican en outros países de Europa. Si ben, repito, nestes momentos, dende logo Bélxica, para mí non é un modelo en moitas cousas. En outras sí, pero en moitas non. Cal sería, Xermán, a lei de seguridade cidadá ideal? A lei de seguridade cidadá ideal, pois a que tivera moitos menos niveis de ambigüedade, pero sobre todo a que se aplique con sentido común e con concepción democrática. Si se aplica con sentido común e concepción democrática, incluso textos que aquí temos que criticar agora nesta actual lei, aplicados con outros criterios, daría lugar a unha contestación probablemente distinta. O problema é que na práctica nos estamos usando os criterios e o desnivel, a desproporción absoluta na aplicación, o exemplo do bolso, creo que é levar ao surrealismo. Non, por iso queríamos recordarlo, porque creo que dá un pouco a temperatura do que está acontecendo nestes momentos. Efectivamente. Entón, eu creo que unha lei que prevera maiores controis... Hai algún referente ideal para ti, para vos, para xuíces, para a democracia, a organización que representas neste momento? Non, eu nestes momentos, por desgracia, non hai ningún estado do noso entorno que poidera afirmar que é ideal. Existen estudios, por exemplo, o Grupo de Estudios de Política Criminal ten un estudio sobre, no que tiven a sorte de participar, si ben noutro aspecto, pero sobre os espacios públicos e a seguridade ciudadana, é accesible na página web do Grupo de Estudios, e creo que sería camiñar cara menos sancións, máis definidos os supostos de feito, pero sobre todo, repito, unha cultura distinta no momento de aplicala, unhas instruccións políticas diversas. Pero falabas ti antes das letras das cancións que escoitabas cando estabas na facultade. Hai unha tensión crecente entre os espazos públicos, a ocupación dos espazos públicos por parte da cidadanía e os gobernos e as autoridades, na que vai perdendo a cidadanía? Eu creo que nestes momentos, sí, tanto na ocupación de espazos públicos, que, repito, é un problema de filosofía previa, se fundamentan na idea de que, en principio, o espacio público non é un lugar de exercicio de dereitos, é un lugar de silencio e para consumir. E, ademais, con diferencias económicas, é dicir, se poden delimitar zonas nas que ao que se aparta é o que molesta, ao pobre. Na lei se sanciona tamén a venta ambulante. Realmente creemos que o problema de supervivencia de moitas persoas senegalesas que venden, digo senegaleses porque soe ser unha nacionalidade de referencia, que venden na rúa. Esas persoas, vamos a solucionar o seu problema prohibíndolles ou multándolles por vender na rúa. Es que estamos volvendo ao esperpento que se decía no século XIX de que a lei é igualitaria porque prohíbe por igual ao rico e ao pobre dormir debaixo dunha ponte. O sea, non se ataca o problema. De feito, repito, todas estas sancións non pretenden salvar ningún problema, sino trasladar unha imaxe. Trasladar unha imaxe de aparente seguridade e de creación dun enemigo ficticio. Outro dato interesante que aumentou o número de persoas procesadas ou acusadas ou denunciadas por enaltecemento do terrorismo
dende que se prácticamente, gracias a Deus e aos esforzos, en este caso, sin dúbida, das forzas e corpos de seguridade do Estado, cando se reduciu precisamente os actos de terrorismo. Pero o Estado necesita crear a imaxe O sea, no dun momento malo. no que menos problema hai con este asunto é cando hai máis procesados. Cando hai máis procesados por un delito de opinión, de enaltecemento Claro, do terrorismo. claro. Eu creo que hai unha contradicción flagrante, Claro. non? Lembremos os titiriteiros, por exemplo, que foron É acusados. outro caso, a mí me parece gravísimo, pero de unha singular gravedade, a reacción inicial de detención. Eu, con todo respeto, pero considero que a decisión de prisión provisional non tiña nin o máis mínimo sustento razonable. Pero es que, además, subemos despois que o Estado defendiu a intervención das comunicacións dos perigosos titiriteiros que, cos seus monicreques, podían pôr en risco a seguridade pública. Estamos chegando a estos extremos. Pero isto é porque existe unha política, en todas as cosas, de creación de sensación de medo, de sensación de enemigo, de sensación de perigo. Non o hai. Entón, dixemos, además, que a policía traballe no perigo real, que é o que pretenden facer, además. José María, a vosa como plataforma, bueno, sensación de cidadanía, bueno, é diferente como consecuencia de todo este proceso, a vosa relación, bueno, co Estado, cas administracións, ca política. Sí, resumido un pouco no que dicía o primeiro. É o cidadán que ten, ao final, é o cidadán que ten que defenderse da administración, dos abusos da administración, desa administración antisistema. Non digo que non haxa temas que haxa que sancionar en todos os sitios. O que pasa é cando se, mellor, a Rei Corcuera creouse despois dos 80 un tema de terrorismo de ETA e que o mellor había que adoptar medidas. O que pasa é que usanse o mellor unhas cousas para atender outras. Agora, pois, o mellor polo tema do yihadismo, de Daesh, de tal, faise unha nova lei con esa disculpa, pero para crear, coincide casualmente en dúas crisis económicas onde hai unha revolta social, o sea, todo está perfectamente deseñado para que atallar pois, por posibles revoltas. Bueno, o que di as Nacións Unidas e todas as críticas que hai, bueno, basicamente porque nesta lei tamén o que se fai é o tema de as devolucións en caliente. Sí. Teño entendido que as críticas maiores son por ese lado, pero utilízase eso, a cidadanía tense que defender do abuso da As devolucións en quente, unha vez administración. se ha firmado ese acordo con Turquía, quero dicir, xa está institucionalizado en Europa, porque están correndo malos tempos tamén para a Unión Europea, como falamos Outro habitualmente exemplo neste programa, non? de que Europa non é precisamente un modelo Europa, cando estamos con esta vergonza. ¿Dónde está Europa? Efectivamente, ¿dónde está Europa? Xermán, non quería despedirte simplemente para que me fagas un comentario a partir dunha imaxe que hoxe publicaba este periódico no que estamos, La Voz de Galicia, edición Pontevedra, creo, compañeros, que temos esa imaxe. Bueno, esta imaxe, bueno, pues corresponde a os papéis que están nestes momentos no xulgado de Pontevedra. Como saben, o próximo luns conclúe o plazo establecido por la Lei de Ensuciamiento Criminal para arquivar ou prorrogar determinadas instruccións que a partir de agora se van ver afectadas por esa fixación de prazos, digamos, para as instruccións. Bueno, poderíamos facer aquí un comentario de texto eterno sobre isto, sobre o que sucede con a entrada en vigor desta lei, que xa temos comentado. Bueno, quería simplemente unha impresión do problema que está supoñendo nos xulgados para resolver a entrada en vigor desta lei de ensuciamiento criminal, pero tamén deste aspecto desta lei que podría terse sacado no século XIX, por exemplo, tendo en conta que estamos vendo aí un feixe de legajos de papéis amontonados nun xulgado de Pontevedra. Home, esa imaxe representa claramente o problema que temos na Administración de Xustiza de que actuamos con medios decimonónicos e se ve poucos despachos grandes de calquer tipo de actividade poderían soportar ese nivel de papel que co que temos que traballar e ademais... Pero isto non é unha excepción, o sea, isto representa como funciona a xustiza nestes momentos? Representa que funcionamos con excesivo apego ao papel e os saltos que se están facendo ao digital se están facendo mal, pouco coordinados, pouco explicados, e temos que mellorar moito, pero en concreto esta é a consecuencia que anunciamos no seu momento da reforma da Lei do Ensuciamiento Criminal, que con meras lucubracións abstractas fala de 6 meses de prazo para tramitar os procedementos, o cal é, nestes momentos, por desgracia, absolutamente inviable. E, polo tanto, se non se poñen os medios, eso non vai ser viable. Todos confiábamos en que esa norma, ese artigo en concreto, se derogaría. Pero entón, que vai pasar o luns? Isto é un misterio. O martes podemos falalo.
vanse pechar as instruccións... Haberá distintas respostas que intentarán ir dando distintas saídas. A ver, hai causas que xa se están declarando complexas e, polo tanto, non habrá problema. Que teñen un prazo, unha prórroga, sí. Outro consunto que poderán ser arquivadas porque tampouco creará gran problema, pero o grueso, pois habrá disparidade de respostas intentando dar a resposta menos perjudicial posible para a cidadanía. Por parte tanto de Fiscalía, que me consta o seu compromiso con isto, como da Xudicatura, que tamén, evidentemente, temos un compromiso en intentalo. Pero o número enorme de causas que hai que revisar, pois é imposible. E o ministro negouse, o propio Consello Fiscal, conformado por membros da Fiscalía, tanto do sector máis progresista como do sector máis conservador, lle comunica isto é inviable, fagan algo, pero por un empecinamento, non sei, un compromiso que descoñezo a súa orixe, se decide que non, que isto vai seguir adiante. O martes saberemos a resposta. Bueno, pois o martes contaremos a ver que pasou con todo isto e con esta imaxe tan chamativa que unha vez máis nos facilitan os xulgados de Galiza. Supoño que o resto de España estará en condicións semellantes. Falabas, por certo, desas prórrogas especiais para causas complexas. Sabíamos hai unhas horas que se vai solicitar esa prórroga especial para a investigación do accidente de Angrois, que en principio estaba rematada a instrucción, pero finalmente a Audiencia da Coruña decidiu que non, que hai cousas que averiguar aínda do que aconteceu aquel día de xullo en Angrois, en Santiago de Compostela. Moitísimas grazas aos dous, de verdade, un auténtico placer compartir con vos estas dúbidas que temos sobre o que acontece neste Estado de Dereito. Gracias aos dous, de verdade. Imos facer a última pausa publicitaria do programa e regresamos con titulares, eses titulares de Uxía Rodríguez.